como en cada número de Areal, os agradecementos, ao final as presentacións de Areal se convirten en boa parte en actos de agradecemento, pero que unha revista sin achegas de moita xente, de moitas institucións, é imposible, entón, agradecer é sempre importante. Obviamente, as persoas que escriben en Areal, porque son as que fan revistas, non habería revista, que escriben, que ilustran, que envían materiais, que entrevistan, etcétera, etcétera, porque detrás disto hai un traballo importante, en gran parte pouco visible, pero que está aí. Aos anunciantes, que coas súas doazóns posibilitan que podamos pagar esta revista, as institucións que nos patrocinan, neste caso o Concello de Sada e Deputación da Coruña, e moi fundamentalmente as persoas que distribúen Areal e que len Areal, porque por riba de todo unha revista que non ten lectores non ten sentido. A nosa, a nivel local, é unha revista que vai tendo a súa demanda e a xente pregunta por ela e a espera, e iso é o que nos anima a seguir facendo cada número. Un agradecemento á sociedade, un recoñecemento tamén por moitas décadas de traballo e por, en boa medida, formar parte da nosa identidade colectiva. Así que un placer estar aquí e un agradecemento á sociedade por cedernos este espazo tan agradable. Este número, como sempre, conta coas seccións que son habituais: estudos locais, estudos xerais, opinión e actualidade, creación. Igual que no número anterior, conta cunha sección especial, pero que foi especial xa en tantos números que casi a temos que convertir en habitual, que é a sección dedicada a Isaac Díaz Pardo. No número anterior, en este, ambos, ano 2025, con motivo do Día das Artes Galegas, que a Academia de Belas Artes decidiu dedicar este ano á figura de Isaac Díaz Pardo, unha celebración que pasa moito máis inadvertida do que debera. Do mesmo xeito que o Día das Letras Galegas se celebra, se festexa nos centros educativos, etc., o Día das Artes pasa moitas veces desapercibido, e é unha mágoa porque a oportunidade de reivindicar unha figura, neste caso, como Isaac Díaz Pardo, e que ademais está tan ligada á nosa localidade, pois aproveitar esa oportunidade é importante. Por iso, no número anterior xa decidimos dedicarlle un apartado monográfico con varias colaboracións. Nesta ocasión, pois creo que non nos quedamos atrás, traemos tres achegas interesantes. Unha primeira, unha reseña que fai a nosa compañeira Cris Asensio, que non está aquí porque está en México, sobre a exposición que organizamos, dedicada á figura de Isaac este verán na rúa, en Sada, na zona de Correos, na que reproducimos unha obra que ten un valor artístico ao que acompaña un valor tamén etnográfico e singular. Unha presa de debuxos de xentes do meu rueiro, unha serie de 20 debuxos que fai Isaac nos anos 50, nos que representa personaxes tipo Castro e do ámbito de Sada, no que ele nese momento se estaba instalando, estaba poñendo a andar cerámicas do Castro. Debuxos os que acompañan textos do propio Isaac, nos que fai unha panorámica da sociedade de Sada dos anos 50, con todas as súas contradiccións. Temos neste mesmo apartado e a continuación un artigo moi amplo, a faceta de Isaac Díaz Pardo como diseñador, pero en concreto como diseñador de mobiliario, como a persoa que diseñou o mobiliario que se utilizaba nas fábricas, nas galerías, e no caso de estudo máis directo de Miguel, no Museo Galego de Arte Contemporáneo Carlos Maside. Vitrinas, cadeiras, lámpadas, etc., todo sae da cabeza de Isaac. Ben, en canto tivemos coñecemento do traballo que fixera Miguel, pedimoslle unha colaboración para Areal sobre este tema.
e neste caso pois non lle puxemos límites, e o resultado é un artigo moi completo, tremendamente interesante sobre o moble de Isaac Díaz Pardo, análise do proxecto expositivo para o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside, un traballo que asina con Zaida García Requejo, profesora de arquitectura tamén. Sigue outro traballo tamén interesante sobre unha faceta aínda máis puntual, un traballo de Iria Friner Rivera Vázquez que se titula Revolucionando o futuro, a intervención artística de Isaac Díaz Pardo na campaña do plebiscito do Estatuto de Galicia en 1936. Cando Isaac Díaz Pardo ten 16 anos, 1936, e milita nas Xuventudes Socialistas Unificadas, participa activamente xa na campaña do plebiscito do Estatuto de Autonomía de Galicia, cando por primeira vez Galicia pode votar, o pobo galego pode votar se quere ter un Estatuto de Autonomía, se quere ter autonomía. E Isaac participa de forma, ademais, moi importante, moi activa. El é quen fai a maior parte da cartelería a favor do sí, incluso os deseños que son de Castelao, realmente quen fai os cartéis baseándose en deseños de Castelao é o propio Isaac Díaz Pardo. E nese momento Isaac fai unha intervención dunha modernidade tremenda e dunha unha intervención dunha visibilidade enorme, que é facer un cartel a escala xigante que ocupe toda a Praza do Obradoiro, pintando o chan da Praza do Obradoiro. A sección de estudos locais que antecede a esta, neste caso, a parte da reportaxe da que falei ao final, conta cun traballo das persoas que sempre traballan e que sempre fan algo para Real e que posibilitan que Real salga adiante, que é o noso compañeiro Rubén Anido. Neste caso, titulado María Bernardo de Quirós, Dona do Aire, breve crónica da primeira muller aviadora de España. Diré desde entrada, e por que están os estudos locais este artigo desta señora que foi a primeira aviadora de España? Porque como primeira aviadora de España, entre outras cousas, aterrizou en Sada, na praia de Sada, aí mesmo, e por ese motivo a Asociación de Veciños da Obra, neste verán, hai uns meses, organizou unha exposición sobre este acontecemento, sobre a figura dunha muller pioneira que decidiu rachar con estereotipos e facer cousas que nese momento se consideraban asociadas exclusivamente ao xénero masculino. En Estudos Xerais contamos cun artigo do noso tamén colaborador habitual, membro da directiva, Queixo Seoane, que continúa co seu traballo Historias de Santo Amaro, no que vai recuperando e vai trasladando toda unha serie de facetas ligadas ao cemiterio coruñés. Os cemiterios son lugares que moitas veces asociamos simplemente aos ritos en torno á morte, aos nosos familiares, pero que gardan moitísimas historias. Teñen un valor patrimonial e cultural enorme que moitas veces pasa desapercibido. E rescatalo é importante. Neste caso, un texto dedicado aos heróis do Orzán, a varias persoas que hai máis de 100 anos participaron en rescates de persoas que se estaban afogando e que faleceron nese traballo. Un artigo da nosa compañeira Cris Asensio, un artigo que nos chega desde México, onde está nestes momentos, sobre unha cuestión histórica, pero que felizmente ten a actualidade nos días de hoxe. O texto titúlase Sira Alonso, Diarios, diario de Actopan, achega emocional. Sira Alonso é unha persoa non demasiado coñecida, pouco recoñecida, e debería ser o máis. Sira Alonso é escritora, era compañeira, era muller de Francisco Miguel. Francisco Miguel foi un pintor galego de vanguarda que desenvolveu a súa carreira nos anos 20 e 30 e que en 1936, despois dunha estadía en México, estaba establecido xunto con Sira en Santa Cruz, en Oleiros. A través dun traballo do noso compañeiro Abel López, trouxemos, e para nos unha honra, a esta revista a figura de Fernando Bavío.
que, como sabedes, pouca presentación necesita, e aquí creo que moita menos. Un referente, obviamente a nivel local, pero moito máis alá, un referente a nivel galego, un referente na pintura e no paisaxismo en concreto. Tedes unha reportaxe no que se fai un percorrido pola súa biografía, polas características da súa obra e da súa traxectoria xa extensa, que podedes, obviamente, ler neste número. E como complemento, como o mellor dos complementos posibles a esta reportaxe, e un número que está ilustrado na súa capa precisamente por unha obra de Fernando Bavío. Creo que se hai alguén que teña obras que sexan tremendamente recoñecibles para unha persoa desada de Fernando Bavío, cando vemos este tipo de paisaxes automáticamente as asociamos a él e a súa faceta creativa. Como complemento, decía, como complemento ideal, hoxe traemos aquí un audiovisual, un traballo pois da persoa que mellor podería probablemente facer este traballo, que é Carlos Bavío, que non por casualidade, pois é o fillo de Fernando Bavío. Nuestro espacio, abrirnos a tu estudio, este bello lugar. Y bueno, primero, antes que nada, quisiéramos saber qué es lo que te atrae particularmente de los paisajes como tema principal de tus obras. Bueno, el paisaje es la naturaleza. La naturaleza en la que nosotros formamos parte. Entonces, la experiencia de estar en el campo, en directo, sintiendo y valorando todos los cromatismos, las formas, bueno, pues es una forma de conocimiento y me interesa la representación de la luz. Además, una luz tan variable como hay aquí en Galicia. Hace que los paisajes sean muy ricos en formas, en matices, bueno, digamos que tienen una inclinación hacia el paisaje, hacia la naturaleza. Tú estás ahí y vas a ejecutar algo que va a ir apareciendo, porque yo desde luego no sé nunca lo que va a salir cuando empiece el cuadro. Pues Piero della Francesca me gustaba y me gusta por la forma de estructurar las composiciones, la solidez de las formas, su elegancia. En realidad el Renacimiento me interesa porque fue una explosión de belleza. Me interesa de belleza, de armonía, de creatividad. Pero luego, claro, pasas por el barroco y te encuentras con Vermeer, con Rembrandt, con Velázquez. Y si sigues más adelante, pues te encuentras con Corot, con los impresionistas que cambiaron la forma de ver.